Moi boas, benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade. Como sempre, visitaremos o campo para coñecer cales son as tarefas que podemos ir realizando para preparar o viñedo de cara á brotación. Ademais, hoxe visitaremos tamén a adega Martín Kodax, que dedicou toda a xornada a facer unha revisión da súa maquinaria para aplicar fitosanitarios. Facemos unha pequena pausa e arrancamos. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. No campo seguimos cos traballos para preparar o viñedo de cara á brotación. Co atado e a poda prácticamente rematados, agora toca centrar a nosa atención no solo. Analíticas, laboreo e abonados son algunhas das tarefas que podemos ir realizando. Coa poda e os atados prácticamente rematados, a atención no campo céntrase no traballo do solo. É o momento de facer as analíticas e coñecer o estado dos nosos terreos. Para que a diagnose sexa acertada, é fundamental facer correctamente a recollida das mostras. O importante da extracción de suelo é que sea unha extracción representativa. Como conseguimos eso? Bueno, pois que sea totalmente aleatoria, que non nos centremos nunha parte do terreno ou que non deixemos tampouco ninguna parte sin analizar. O mellor é, pois mesmo se suele recomendar ir en zigzag, sacar de diferentes zonas diferenciadas do suelo e a partir de aí, pois, bueno, mezclar esa terra e mandala a analizar. E solemos realizar ese plan de abonado normalmente a 3 anos vista, que é, digamos, a periodicidade ca que recomendamos realizar esas analíticas de suelo, non? En función, xa digo, das circunstancias de cada parcela, das problemáticas ou casuísticas de cada parcela. Cos resultados sobre a mesa, os técnicos comezan a diagnose para determinar que necesidades ten esa parcela. Unha valoración que, máis que ter en conta os valores que sinala a proba, atende o equilibrio entre os diferentes compoñentes do terreo. O que deberíamos un pouco valorar de forma global as circunstancias dese solo, que manter ese equilibrio nutricional para que a planta funcione o mellor posible, non? Nos un pouco é o que intentamos, non por realizar ou ter niveles máis altos ou medio altos, vamos a ter mellores calidades, non? Hai parcelas que de feito teñen niveles que a veces incluso son un pelín baixos, se quedan un pouco cortos, pero sí que manteñen ese equilibrio, o cal aporta un mellor desenrolo, non? A
un mellor comportamento a esa plantación. A diagnose dos expertos permitirános coñecer as carencias dos nosos terreos, unhas faltas que se corrixen coa achega dos diferentes abonos. Aínda estamos a tempo de facelo. Noutros casos, incluso se recomenda que se vayan repartindo en función das necesidades do ciclo do viñedo. O que son aqueles aportes tanto de materias orgánicas como de encalados, aporte de calizas, tanto magnésicas como calizas agrícolas, sí que estaríamos no tempo de realizalo agora. O que é o resto de minerais poderíamos esperar un pouquiño máis, incluso ata inicio de brotación, incluso dependendo do mineral que fora, pois poderíamos ir dosificando ao longo do ciclo, non? Isto no que se refire ás propiedades químicas do solo, pero non podemos deixar de lado o seu benestar físico. Esta tamén é a época xeitada para realizar as tarefas de laboreo, que permitan airear o terreo ao tempo que eliminan as malas ervas que crecen baixo o viñedo. Facer un bo laboreo do suelo para que o suelo quede ben aireado, que filtre ben aquelas precipitacións que nos poideran vir, é dicir, que esa microfauna se poida desenrolar e que as raíces tamén poidan desarrollar sin problema, non? Tamén sería o momento de repoñer aquelas cepas que tivemos que arrancar. En resumo, o solo é o que ten que centrar a nosa atención nesta época, mentres agardamos a chegada da brotación, unha fase que, segundo Diego García, se vai adiantar este ano ao redor de 10 días. Sobre todo co cambio de tempo que tivemos nos últimos días, nos últimos 7-10 días, pois sí que é verdad que subiron un poquinho as temperaturas diurnas, principalmente, e iso axudou un pouco a que, axudado pola humedade que temos nos suelos, pois que a planta se active, non? De algún xeito. Sí que é verdad que empezamos a ver xa os ollos xa bastante hinchados, algún brote pequeniño tamén, e, bueno, se espera que este proceso de brotación que veña un pouco adiantado con respecto a unha campaña normal. Iso sí, matiza que este adianto non vai condicionar o desenvolvemento da campaña e apunta que non temos por que temer a chegada de xeadas que poida traer esta inestabilidade meteorolóxica. Sobre todo cando hai brotacións prematuras, precoces, sí que se tende moito a falar das xeadas, bueno, temor a que poidamos ter queimaduras nos brotes polo tema das xeadas, pero certo é que prácticamente non se recorda a última campaña onde houbera problemas por queimaduras das xeadas. Que de aquí a vendima pois cambian moito as circunstancias, dependemos do tempo, que ao final é o que nos marca un pouco o paso, o ritmo, e bueno, simplemente pois esperar que veña un ano o mellor posible e facelo o mellor posible tamén. Veñan os menores problemas que poidamos ter, e a partir de aí, pois, bueno, que nos veña un ano bo para coidar e bo de calidad tamén. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A adega Martín Kodax dedicou toda a xornada de hoxe a inspeccionar a súa maquinaria. Expertos desprazáronse ata a adega cambadesa para comprobar que os seus aparellos cumpren coas normas da ITAF, Inspección Técnica de Equipos de Aplicación de Fitosanitarios. Martín Kodax prepara a súa maquinaria para o 26 de novembro deste ano. Segundo a normativa da Unión Europea, antes desta data, os equipos para aplicación de fitosanitarios terán que ter pasada a inspección da ITAF alo menos unha vez. Todas as máquinas que sean de máis de 100 litros e que teñan máis de 5 anos. É dicir, unha máquina nova que ten menor de 5 anos, pois sobreenténdese de que está en condicións de pasar esta inspección. Pero que é a ITAF? Son as siglas de Inspección Técnica de Equipos de Aplicación de Fitosanitarios, que revisa que a máquina funciona correctamente. A inspección consiste fundamentalmente en ver a máquina que cumpla todas as condicións de seguridade e depois que faga unha aplicación que medioambientalmente esa máquina pois teña un funcionamento correcto, tanto a hora de aplicar como a hora que non haxa fugas, que non haxa que estemos tirando produto. Entonces facemos a aplicación, bueno, pois que se faga unha boa aplicación e que non teñamos ningún risco
cando estamos dando unha aplicación. Durante a inspección, os expertos revisan en profundidade todos os elementos do equipo, buscando sempre a máxima garantía. O que miramos na máquina, o primeiro, o aspecto xeral da máquina, se está limpa, se non está limpa, realmente ten que vir limpa, ten que vir co depósito con auga, depois o que son temas de seguridade, pois miramos que teña a protección da toma de forza, que ten, se non a ten, xa en teoría nin miraríamos a máquina, todo o tema de protección da toma de forza, protección de todos os engranaxes do ventilador, que eu non poda meter a man e que poda engancharme o ventilador, no? Que teña todas o depósito en boas condicións, a tapa do depósito, os filtros o filtro de malla de enchido do depósito tamén que este presente, que este ben esa malla, todos os mandos de control que se pode acceder desde o posto de condución, no? Aí están os... E bueno, depois xa miramos un pouco todo o que os volúmenes, as boquillas, que boten o mismo, que boten ben, tema de presións, que realmente a presión que nos marque o manómetro da máquina sexa que este ben graduado, que non te haya ningún problema co manómetro e que nos marque o mismo, que non haxa perdas de carga ao longo da máquina. Que teña un filtro, unha malla, que sexa aceitada a malla para o traballo, e, bueno, ese filtro que este presente, non? Se non está, pois, xa sería unha falta. Fijadevos que hai faltas na inspección, ímonos a topar faltas leves e faltas graves. Faltas leves podemos tener varias, as que sexan, pero en canto teñamos unha falta grave, xa automáticamente non pasa a inspección a máquina. A máquina irá sinalada cunha pegatina. Se non pasa a inspección, o propietario terá un mes de prazo para volver a revisar as faltas atopadas e amañar os defectos. Un mes durante o que a máquina ten que estar parada, e que un equipo que non funciona correctamente é un problema para o aplicador, para o medio ambiente e, ademais, para o cultivo. Hai unha parte que é a seguridade do aplicador, é dicir, todo o tema de proteccións, tanto das transmisións, tomas de fuerza, como dos ventiladores, entonces seguridade para o aplicador, seguridade para o medio ambiente, donde non vamos a ter vertidos en zonas de risco, e despois unha mellor calidade na aplicación, o que é seguridade, ou vamos a ter unha mellor protección frente ás plagas e enfermedades. En Galicia hai máis de 10.000 máquinas inscritas, pero a revisión que hoxe se fixo Martín Kodax é a primeira que se realiza na comunidade, un dato que dá a idea de todo o traballo que aínda queda por facer para cumprir a normativa. O ideal sería que toda a xente que ten unha máquina que recibira unha carta que lle informe de que, bueno, que ten a obriga de pasar esa inspección. A xente máis ou menos o sabe, máis ou menos o sabe. O que pasa que o que estou vendo é que todo o mundo está esperando, bueno, xa veremos o que pasa. A ver, cando cheguemos alá, e, bueno, ao final supoño que nos juntaremos con un montón de máquinas, ao final é que vai ser complicado pasalas todas. Por iso, Martín Kodax apostan por comezar con estas revisións, unha necesidade que levan varios meses trasladando aos seus viticultores. Levamos con un ciclo de charlas, todos os mércores tuvemos do mes de xaneiro, febreiro, pois charlas formativas, tanto de podas como de aplicación de fitosanitarios, como incluso unha específica da necesidade de cumprimento da normativa, onde estaba todo o tema este de ITEAFs. E agora, o vindeiro 20 de marzo, teremos unha de calibración e posta a punto destas máquinas. Incluso nós que estamos todos os días a eso, mentras non lle faz unha medición, unha inspección específica desto, non éramos conscientes de algunha deficiencia que tiñamos dentro da máquina. É necesario para unha agricultura de precisión ou para unha agricultura racional contar cun equipo que cumpla coas especificacións necesarias e que estea en perfecto uso. A intención da cooperativa cambadesa é poñer uns días a semana para que os viticultores poidan pasar as inspeccións. Ademais, antes de someterse a proba, os agricultores poden facer o mantemento dos seus equipos, seguindo as pautas que aparecen recollidas na web do Ministerio de Agricultura. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza.
Bótalle Garlón, o millor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Continuamos con máis pinceladas da actualidade en formato máis breve. A denominación de orixe Rías Baixas non faltou a súa cita en Provine 2016 en Düsseldorf. 96 marcas de 54 adegas da DO repetiron co seu consolidado túnel do viño. Ademais, 13 adegas Rías Baixas acudiron como expositores dentro do stand do Consello Regulador. Unha das actividades máis agardadas foi a masterclass de 10 marcas de Rías Baixas, que foi impartida por un xornalista alemán especializado en viños e Nariz de Ouro en 1999. Precisamente a feira alemana foi especialmente beneficiosa para a cooperativa vitivinícola Terra de Asorei. Dous dos seus caldos conseguiron situarse entre os 100 primeiros dos viños de España, os albariños Terra de Asorei e Nai, un éxito que compartiron con outros 5 caldos amparados pola denominación de orixe Rías Baixas. Terra de Asorei localízase en Cambados e ten capacidade para producir 1 millón de botellas, con 70 hectáreas de viñedo propio e unhas cepas cunha antigüidade media de 2 décadas. Ademais dos dous gañadores, a cooperativa produce tamén a marca Pazo Torrado. A empresa Seresco, especializada en solucións tecnolóxicas, e o CSIC, a través do Grupo de Viticultura da Misión Biolóxica de Galicia, veñen de asinar unha colaboración científico-técnica para buscar a optimización da xestión do viñedo. Nun primeiro momento, centraránse nos viñedos asturianos, na procura duns resultados que extrapolarán a outras zonas vitivinícolas. O contrato terá unha duración de 5 anos e ten como obxectivo ofrecer a viticultores e adegas unha plataforma de xestión de viticultura de precisión desenvolvida por Seresco e crear un modelo predictivo das principais enfermidades fúnxicas que atacan a vide, como o mildeu e a botrite. Durante a duración do contrato, o CSIC prestará asesoramento e suministrará a Seresco os datos recollidos nos concellos asturianos de Cangas do Narcea e Ibias. Isto foi todo por hoxe, pero recorden que se queren mandarnos algún comentario, algunha pregunta ou facernos algunha suxerencia, poden poñerse en contacto connosco a través do noso email orixecalidade@canalriasbaixas.com. Vémonos o vindeiro xoves. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal,
de Adegas de Altamira.